Damos inicio, entonces, a sesión, pero antes de empezar cos puntos da orden do día, pasaríamos a lectura da declaración institucional con motivo do día 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Non sin antes dar as gracias, en este caso, ao Partido Socialista por a retirada da moción presentada en aras a regular unha declaración institucional consulta dos tres grupos da oposición. Con ese agradecemento pasamos entonces a dar lectura á declaración institucional do Concello de Allariz por parte de Maribel Coisa, concelleira de Benestar. Boa tarde. O maltrato machista, consecuencia máis atroz da pretendida desigualdade entre homens e mulleres, segue na nosa sociedade. Por iso, con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, lembramos ás vítimas que os concellos están aí para axudalas a salir desa situación e reiteramos o firme compromiso de combater tan injusta, irracional e gran eiva. A COVID-19 agravou e agachou o problema, pero a debacle da pandemia ven seguida dunha oportunidade para avanzar cara a unha metamorfose histórica en todos os eidos. As bases que resen o estilo de vida, o emprego dos recursos naturais, a economía, os dereitos e as relacións humanas. Neste último punto se encadra o obxectivo de acadar a igualdade de xénero, principio esencial para unha sociedade xusta, pacífica, próspera, sostible e absolutamente incompatible co maltrato á muller. Cando consigue sair á luz a violencia física máis identificable ou perceptible, é a que fai saltar as alarmas máis veces. Pero o maltrato ás mulleres prodúcese a cotío, en case todos os ámbitos da vida e baixo distintas formas: discriminación, violencia, vexación, dominio, ameaza, acoso, emudecemento, privación. Máis recentemente recoñecida, pero non por iso menos cruel, nesta lista inclúyese a violencia vicaria, é dicir, aquela que o maltratador exerce contra as persoas que a muller máis quere, normalmente fillos e fillas, con intención de xerarlle sufrimento e sometela. Se ven ao longo dos últimos anos as estatísticas amosan avances importantes nalgúnas formas de maltrato, como por exemplo a violación, aínda deixan cifras tremebundas como que case unha de cada 3 mulleres do mundo de 15 anos ou máis sufriu violencia física ou sexual, ao menos unha vez na súa vida. Aquí, en Galiza, a memoria da Fiscalía Superior de Galicia do ano pasado registra 6.073 vítimas de violencia de xénero, un 1,27% máis que en 2019. 3 asasinatos machistas e un dato moi preocupante, un 84% de renuncias a continuar co proceso judicial. Os concellos
Somos para a cidadanía a administración tangible. O refuxio das persoas cando teñen dúbidas, necesidades, problemas. A confianza que depositan en nós é unha gran responsabilidade que cobra peso canta máis gravidade revista a situación. E, fora de toda cuestión, a vida e integridade das persoas é a maior das prioridades. Esta relación directa, a nosa capacidade de xestión xunto co noso coñecemento e acción a hora de dar forma ao modelo de convivencia, convírtenos nun actor esencial en calquera política, pero de xeito especial naquelas que inciden directamente nas persoas. O compromiso do municipalismo galego fronte á violencia de xénero vai máis aló de disminuir os registros de vítimas. Persegue erradicar ese maltrato astuto e invisible que oprime de distintas maneiras ás mulleres, impedíndolles o seu desenvolvemento e traballa na concienciación para que a igualdade sexa inherente á nosa sociedade. Dende o Concello de Allariz, instamos as demais administracións, institucións, entidades públicas e privadas, as entes sociais e a cidadanía en xeral a sumarse a esta declaración de denuncia e compromiso para erradicar calquer tipo de violencia contra as mulleres. Sinalamos a necesidade dunha abordaxe global e profunda, con líneas de acción sobre todas as formas do maltrato, incidindo non só na asistencia, senón axudando a dar visibilidade a todo tipo de situacións e adoptando medidas de prevención que eviten o sufrimento. Requirimos recursos económicos e humanos para a implementación de proxectos de axuda e empoderamento das mulleres. Demandamos a mellora e prioridade das políticas e leis a favor do desenvolvemento das mulleres, garantindo a súa aplicación en calquer espacio e circunstancia a prol de proteger os seus dereitos. E suliñamos o valor das mulleres no desenvolvemento social, económico, intelectual e humano. E, por tanto, a necesidade de asegurar a súa participación plena e efectiva en todos os niveis de liderado e decisorios da vida política, económica e social, tanto pública como privada. Gracias. Ben, pois despois de dar lectura a esta declaración institucional e de recordar que, como todos os anos, están convocadas ás 12 da mañá nos concellos concentracións para dar lectura tamén do manifesto e facer a mesma reivindicación que se fai todos os anos e que aparece na lectura que acaba de facer a Conselleira de Benestar desta declaración institucional. Bueno, pois con esta lectura damos inicio entonces a sesión extraordinaria do Pleno da Corporación Municipal de Allariz, hoxe 24 de novembro, ás 8 da tarde, co primeiro punto no orden do día, da aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior correspondente ao 28 do 10 do 2021, por parte do Partido Popular, por parte do Partido Socialista. Apróbase, entendo, por unanimidade a acta correspondente á sesión do 28 do 10 do 2021. No punto número 2, resolucións adoptadas pola Alcaldía desde a última sesión, dar conta de que están a disposición en secretarías as resolucións para a consulta dos membros da Corporación Municipal. Punto número 3, orzamento xeral para 2022, aprobación inicial si procede. O proxecto de orzamentos para este exercicio 2022, tal como se deu conta na Comisión de Facenda, ascende a 6.277.347 euros e o orzamento consolidado a 6.666.647 euros. Este proxecto, como en edicións como anos anteriores e en exercicios anteriores, cumpre con todos os requisitos legais para ser debatido e aprobado se así o considera esta corporación. No día de hoxe, xa que foi debatido en Comisión de Facenda previa a este pleno e conta tamén cos informes de Secretaría e Intervención. Os criterios, tal como se explicita na documentación que foi entregada aos grupos, os criterios baixos que se redacta este proxecto son, en primeiro lugar, un criterio de prudencia que significa que os orzamentos só contemplan aqueles compromisos ou acordos fiables, isso significa que non hai incremento das partidas de ingresos, senón só están contempladas esas partidas ou esos compromisos. En a Comisión de Facenda explicamos tamén que ese é o motivo
polo que non están incluídos os fondos Next Generation en este orzamento. E non están incluídos, como tamén temos explicado en alguna outra ocasión, porque a día de hoxe sigue sin haber unha información fiable de si os concellos vamos a xestionar ou non vamos a xestionar fondos Next Generation. A día de hoxe, a día 24, a única información da que dispomos é de que os concellos, igual que o resto de organismos, institucións, empresas, asociacións e demais, pois posiblemente a única vía de acceso que teñamos é por concorrencia competitiva e competindo pois con todas as entidades, organismos e empresas, como estaba comentando, e, por tanto, sin ninguna garantía no que pode ser esa aportación de fondos. Hai algunha subvención que xa se ten publicado, e algunhas delas pois, incluyen inversións que van máis alá dos 2 millóns de euros e que están pensadas fundamentalmente para concellos de máis de 50.000 habitantes e algunhas delas incluso para unha población bastante superior. E a pesar de que sabemos, ou polo menos das reunións que se teñen mantido coa Xunta de Galicia, que vai a ser a encargada de xestionar parte dos fondos en función das competencias que teñen atribuídas ás comunidades autónomas, que efectivamente algunha partida pudera verse incrementada, por ese criterio de prudencia non están incluídas nos fondos, estes fondos Next Generation no orzamento. No capítulo de inversións comentarei a parte que corresponde ás reservas da biosfera, pero que non incluyen tampouco esta posible aportación de fondos. O segundo criterio baixo que se redacta este proxecto de rigor, e para eso, a diferencia de outros exercicios, son 3 os exercicios que se tiveron en conta para a redacción destes orzamentos, o 19, o 20 e o estado de execución do orzamento actual, de exercicio 2021, precisamente porque xa como temos falado en máis dunha ocasión, a pandemia pois fixo que as contas de 2020 pois tiveran variacións que creemos que non se van a dar no exercicio 2022 e, por tanto, pois a posibilidade de facer un equilibrio entre as liquidacións destes exercicios máis a execución en curso do 2021. Un terceiro criterio de equilibrio. Eso significa pois, asegurar o mantemento dos servicios, pero tamén incluir non só un cuadro de inversións que permita pois, acometer aquelas obras ou dotarnos daqueles equipamentos que son necesarios para o exercicio 2022, sino tamén para garantir ese equilibrio territorial dentro do propio concello. Tendo en conta estes criterios, as previsións orzamentarias, como decía, de 6.227.000, que se distribuyen no que ten que ver co estado de ingresos en operacións corrientes con un total de 5.373.347 euros, dos que son de destacar a partida do capítulo 1, as partidas do capítulo 1 de impostos directos por 1.842.900 euros, o capítulo 3 de tasas e outros ingresos de 1.477.000 euros e o capítulo 4 de transferencias corrientes de 1.979.447 euros. En este estado de operacións corrientes, as aclaracións que creo que é necesario facer no que ten que ver co capítulo 2, que sufre un incremento de 35.000 a 80.000 euros, eso significa o 128,57% de incremento, ten que ver coa licencia, que en principio creemos que se vai a dar, creemos que se van a dar dúas, pero por esos criterios de prudencia só se contemplou unha, dun edificio dunhas dimensións importantes e que está en saga a redacción do proxecto e, por tanto, que se executaría en esta anualidade. Contemplamos só un deles e non os 2 ou 3 posibles que podría haber, precisamente por ese criterio de prudencia e porque a situación ahora no que ten que ver coa construcción, materias primas, retrasos e demais, pois pode ser que finalmente só se execute un desos 3 que poderán estar previstos. Por tanto, fixemos un incremento no que tiña que ver coa cantidade ordinaria que se ven liquidando de 35.000 euros, subimos a 80.000, ainda que estamos seguros de que se efectivamente se efectivizan como parece, pois superaríamos esa cantidade de 80.000 euros. No que ten que ver coas tasas e outros ingresos, non tivemos en conta o cobro en executiva da triga, e por eso se ve tamén aí sensiblemente inferior, e ainda que agora, desde o convenio que se firmou con a triga, estánse liquidando xa, estánse ingresando pois esos cobros que estaban aí pendientes e que foron a executiva, non contemplamos tampouco eso e, por lo tanto, pois as cantidades tampouco varían aínda, que poderían ser un pouco superiores. E no que ten que ver, como contarei agora, no que ten que ver cas operacións de capital,
que ascenden a 884.000 euros, está contemplado, por un lado, a venda de 3 parcelas do parque empresarial de 2 empresas que están ubicadas xa no parque empresarial e que están en ampliación, que queren iniciar a ampliación das súas empresas e, polo tanto, que estamos en esas conversas para ver a ubicación dentro do propio parque das parcelas que están ao lado das que xa teñen eles ocupadas e, polo tanto, se contempla esa venta desas parcelas. Ao mesmo tempo, e iso o comentarei, que no cuadro de inversión se contempla tamén a ampliación do cementerio, que é un clásico que explicarei porque non se executou cando estemos no apartado de inversión en esta anualidade. No que ten que ver cas operacións financieras, e por iso unha partida do 0,2% do orzamento, que son 10.000 euros. No que ten que ver co estado de gastos, as operacións correntes ascenden a 4.717.999 euros, as operacións de capital a 1.299.919 euros e as operacións financieras a 259.429 euros. Dentro das operacións corrientes, é de destacar o capítulo 1 de personal, que está, como en exercicios anteriores, no 40%, con 2.513.000 euros, os gastos de bens en bens correntes e servicios en 2.167.300 euros, e gastos financieros por importe de 10.288 e transferencias corrientes por importe de 26.500 euros. Isto nos dá, como decía, o total de 4.717.999 euros, que sumados as operacións de capital, que suman 1.299.000 euros, e as 259.429 euros das operacións financieras dan ese total de 6.277.000 euros do que paraba o inicio. Isto significa que a diferencia entre operacións corrientes e entre operacións corrientes do estado de ingresos e operacións corrientes do estado de gastos, hai unha diferencia positiva de 665.348 euros, o que significa que o Concello ten asegurado a prestación e mantemento dos servicios, xa que o 85,8% dos ingresos non dependen das operacións de capital, senón, como decía, das operacións correntes. Con este escenario é posible continuar a senda de traballo iniciada hai anos e que ten dado resultados tan positivos. Por un lado, garantir o bienestar e calidade de vida por servicios e equipamentos que teñen feito que a Galicia xa un dos poucos concellos que crece en población sostida durante os últimos 25 anos e, ao mesmo tempo, esta población sea de xente nova e tamén de población infantil, o que nos vai a permitir facer unha proxección en términos poblacionais a corto e medio plazo positiva para a lei. Tamén este orzamento nos vai a permitir, con este escenario que estaba comentando, nos vai a permitir intervir tamén na promoción e dinamización económica do noso Concello para garantir o mantemento de negocios de empresas e, por tanto, dos postos de traballo que están ubicados aquí, que dependen, en boa parte de que se manteña este nivel de actividade a través da acción municipal. E creemos nós que, combinando estas accións, podemos garantir o futuro dun municipio nesta provincia que representan os índices tan preocupantes como os da provincia de Ourense. O destino do orzamento por programas en política social irán destinados 627.814 euros, que irán a cubrir non só os costes da axuda do fogar e dependencia, senón tamén a obra de espera, concilio verán, o xantar sobre rodas, dinamización e envellecemento activo, o Servicio de Atención ás Mulleres, Programa de Igualdade e Prevención da Violencia, Servicio de Educación Familiar e Social, Escola de Pais e Nais, Programa de Emerxencia Social e, por suposto, Atención Social Básica. E, como é coñecido tamén por parte da Corporación, estas partidas que van destinadas á política social, igual que outras que detallarei, son ampliables e, por lo tanto, está garantida atención ás situacións de vulnerabilidade que se presenten. No que ten que ver con educación, o programa de educación, os gastos van ascender a 206.223 euros, que teñen que ver co mantemento de edificios de infantil e primaria, do CEI, Padre Feijón, a limpeza destes edificios e conserxería e o comedor da escola infantil. He de destacar que a suma total dos gastos en educación de 206.223 máis os fondos propios que o Concello aporta para a política social, que ascenden a 424.814 euros,
pois suman 630.000 euros, que son facturas que o propio Concello de Allece está pagando a Xunta de Galicia, porque son gastos que están incluídos no pacto local e que, por tanto, é unha competencia impropia do Concello e que, en base a ese pacto local que está firmado entre a FEGAM e a Xunta de Galicia hai 10 anos, son competencias que tería que terse asumidas a propia Xunta de Galicia por ser, como dicía, unha competencia propia da comunidade autónoma e non do Concello, non? Eso significa que, bueno, que son 630.000 euros que poderíamos estar invertindo en competencias propias do Concello. E eu creo que é importante que se coñezca esta circunstancia por parte da Corporación Municipal. No que ten que ver con cultura, os gastos ascenden a 320.000 euros, que son os destinados a sufragar as escolas municipais de pintura, de música, de danza tradicional, de gaita e de cestería, museos, biblioteca, as festas etnográficas, patronais, entroido e empanada, a programación anual que se fai dende a área de cultura, Nadal Park, a subvención á banda Unión Musical Nayarit en base ao convenio que está asinado ca propia banda, ca propia asociación Unión Musical Nayarit, e o apoio que se fai todos os anos á Fundación Vicente Risco e a Asociación Santa Fua. En deportes, os gastos ascenden a 562.454 euros, que están distribuídos entre a escola de fútbol, baloncesto, piragüismo, pádel, tenis e vólei praia, neste caso só no verán, o mantemento da piscina climatizada e as piscinas exteriores, o pabillón, que ten máis de pabillón de baloncesto, que ten máis de 200 xogadores e xogadoras, e o sexo, que ten só no club de fútbol máis de 150 fichas, e tamén de nenos, nenas e adultos, bueno, nenas por desgracia non, nenos e adultos en fútbol, e despois tamén os usuarios de tenis e de pádel. E a organización dos eventos do triatlón, da derradeira, da OCR e da andaina, que tamén están incluídos dentro destes 562.454 euros. Na área de medio ambiente, no programa de medio ambiente, os gastos ascenden a 823.173 euros e que están destinados ao servicio de recollida de lixo, de limpieza viaria, de parques e xardíns, onde se fixe un incremento das zonas verdes e estamos xa prácticamente nas 20 hectáreas e que ten merecido, bueno, pues esas 4 flores dentro do Vilas en Flor, que se entregou ainda a semana pasada, neste caso que se fixo o acto de entrega destas Vilas en Flor, estas flores en Allarit, e que Allarit volveu a ser condecorada cas 4 flores por cuarto ano consecutivo. A estas hectáreas de parques e xardíns, a última incorporación foi o Monte do Sardín, que se executou a primeira fase, e que, como veremos no cuadro de inversións, prevé esa execución da segunda fase desta intervención. O Festival de Xardíns está tamén incorporado dentro desta área de medio ambiente, os traballos de prevención de incendios forestais, o desbroce de estradas e camiños, e o programa RE, que como esta corporación coñece tamén, xa temos dado conta máis dunha vez, alcanza unhos porcentaxes de separación no que ten que ver cas fraccións realmente importantes. Na área de promoción económica está previsto un gasto de 380.976 euros que teñen que ver coa intervención, cas melloras que se fan cada ano no parque empresarial. Aí está previsto tamén, ainda que non no estado de gasto, sino na memoria que se explica na memoria de alcaldía, está previsto tamén unha rebaixa no precio das parcelas superior á rebaixa que xa se pactara cos grupos da oposición, que se falara cos grupos da oposición no ano 2020, con motivo das medidas que se tomaron para paliar os efectos da pandemia. En este caso trataríase de incrementar esa rebaixa para aquelas empresas que xa están ubicadas no parque empresarial e que teñen prevista unha ampliación das súas instalacións. Por tanto, que elas podan beneficiarse dunha rebaixa precisamente por estar xa instalados no parque empresarial e necesitar facer esa ampliación, que sería a circunstancia que teríamos actualmente con estas dúas empresas que comentaba antes. En esta área de promoción económica están previstos tamén os programas de apoio ao comercio, os de promoción turística e a organización de eventos tan conocidos como clásicos, por outro lado tamén, como poden ser a Feira de Outono, a Feira de Mel, Feira de Artesanía, Semana Santa Vigo, o Samaín que acabamos de pasar, por outro exemplo, o Nadal que estamos preparando agora mesmo. Están incluídas tamén aquí as excavacións
Santa Mariña de Augas Santas, as excavacións da Armea e a posta en marcha de un plan de xestión para o que é todo o entorno de Santa Mariña de Augas Santas e Armea e que contará coa participación do Concello de Allariz e coa participación tamén da parroquia de Santa Mariña de Augas Santas e que nos permitirá facer esa xestión integral de todo o entorno de Santa Mariña e Armea. No que ten que ver con servicios públicos básicos, están destinados para esta finalidade 849.000 euros e que teñen que ver en este caso co alumeado, urbanismo, vías públicas e que, como decía, ascenden a esos máis de 800.000 euros. No que ten que ver ca débeda pública, co cuadro de inversións, están contemplados, como sempre, no primeiro lugar, o Plan Provincial de Obras e Servicios, por importe dos 51.000 euros que son aportados pola Diputación Provincial. Está incluído tamén aí a anualidade correspondente ao convenio que o Concello ten asinado coa Consellería de Medio Ambiente e que na anualidade de 2022 correspondería a 75.000 euros para a revisión do Plan Especial do Casco Histórico. Está incluídos tamén aí o programa de camiños rurais con unha aportación da Xunta de Galicia de 37.000 euros que se vería complementada con 63.000 euros máis para completar esos 100.000 euros de fondos propios do Concello que van destinados, como en anos anteriores, en que neste caso con un incremento un pouco superior desta partida de fondos propios para o asfaltado das estradas que comunican Allariz cas parroquias ou que comunican diferentes aldeas nas parroquias. No que ten que ver co programa Porta a Porta están incluídos os 20.000 euros da subvención que creemos que, como todos os anos, vai a repartirse por parte da Xunta de Galicia para esos investimentos e, por tanto, están contemplados tamén aquí. No que ten que ver co cementerio de Vilanova está incluído novamente a ampliación do cementerio de Vilanova. Explicar tamén á Corporación Municipal que este ano non foi posible facer esa ampliación porque non encontramos ninguna empresa que pudera executalo dentro do propio exercicio. Por lo tanto, que temos previsto agora é facer unha nova proposta de ampliación de prazos aquí, facer convidar as empresas, sacar a licitación e convidar a empresas para que se poda executar durante esta anualidade, ampliando, como nos pedían moitas delas, ampliando o prazo de execución para ver se así efectivamente é posible executar, porque esta anualidade non foi posible facelo, pero non porque non tiveramos nosa intención de executarlo, sino porque foi imposible encontrar empresas que tuveran disponibilidade para executar a obra. Está prevista tamén a adquisición dun pequeno tractor que nos permita mecanizar o desbrozado de camiños estreitos e, por tanto, a través de un renting ou un leasing, con unha aportación que oscilaría sobre os 10.000 euros anuais, facer esa compra que, como decía, nos permitiría facer ese desbrozado de maneira máis rápida. Toda a corporación coñece tamén a problemática que temos agora mesmo, cada vez hai máis fincas abandonadas, eso significa que tamén os camiños de acceso a estas fincas que quedaron abandonadas incrementan cada ano os kilómetros de desbrozado e está sendo realmente complicado poder facelo todo no tempo que máis se necesita, que é na primavera. E, por tanto, isto nos permitiría, con un tractor que non debería exceder un 50 de ancho, de todos os que estemos mirando, intentar facelo de forma mecanizada, máis kilómetros dos que estamos facendo na actualidade de forma mecanizada. Dentro do programa de aforro enerxético están incluídos 50.000 euros, non está incluída aquí as subvencións que están convocadas ahora mismo, que o Concello está preparando os proxectos para facelo, só está incluído a aportación municipal, porque, parece ser que vai haber unha ampliación, o que ten que ver cuidar, sobre todo, unha ampliación de fondos. Nós temos proxecto presentado e pensábamos, estamos na redacción do proxecto, presentalo, e, por tanto, se finalmente temos a concesión, ampliaremos estas partidas, e, se non, o que executaríamos sería a partida de fondos propios que temos. Está incluído tamén a edición do Festival Internacional de Sarrís, esta vez completamente, cos 80.000 euros. No exercicio anterior, se os membros da Corporación recordan, había unha parte que xa estaba executada, porque no 2020 non hubo apertura do Festival de Sarrís e, por tanto, a cuantía era menor. Recuperamos aquí xa os 80.000 euros da edición do Festival Internacional de Sarrís.
Dentro do programa de patrimonio cultural, repetimos aquí tamén co compromiso da Xunta de aportación e de colaboración co Concello para estas excavacións da Armea por importe de 30.000 euros, o que ascendería en total entonces a 50.000 euros, o que sería a campaña de excavacións da Armea do 2022. No Parque Empresarial de Chorente está prevista tamén 120.000 euros que serían para mellorar as capas de rodadura tamén que quedaron pendientes. Xa executamos o vial principal, executamos parte dos viais secundarios e nos quedaría o resto dos viais secundarios que non entraron na financiación que tiñamos para este exercicio para o 2022. No que ten que ver cos proxectos da Reserva da Biosfera Next Generation, únicamente están contemplados os 30.000 euros da subvención que habitualmente convoca a Xunta de Galicia para as reservas da biosfera e que xa teñen unha asignación de 30.000 euros por reserva e non incluímos aquí, a pesar de que nas reunións xa se nos informou de que iba a haber unha aportación fixa que será, en este caso, para a asociación e non para cada un dos concellos, sino para a asociación da reserva da biosfera, en principio, por un importe de 400.000 euros, tal e como propuxera a reserva da biosfera da área de Allariz no Consello de Xestores co Ministerio, dos 400.000 euros fixos por reserva, que, decía, por ese motivo non están incluídos aquí. Non incluímos máis que esos 30.000, a pesar de que o resto dos fondos que van destinados a reservas da biosfera e que non teñen que ver con esos 400.000 euros fixos por reserva van a sair por concorrencia competitiva. Eso significa que é posible que se máis destos 30.000 euros, pero tamén atendendo esos criterios de prudencia que mencionaba ao principio, decidimos únicamente incluir os 30.000 euros que son habituales e non esos fondos extraordinarios que a través do Ministerio van a gestionarse coa convocatoria da Xunta de Galicia. No que ten que ver coa accesibilidade ao Concello, están incluídos aquí 30.000 euros que se corresponderían a negociación coa directora xeral de Administración local para completar o que sería a accesibilidade, en este caso, non cambiamos o nome, accesibilidade ao Concello, pero sería a intervención para a eliminación de gas radón, e querían incluído dentro dos gastos que a vicepresidencia da Xunta pode destinar de eficiencia enerxética. No que ten que ver a renovación do céspede artificial da cidade do Seixo ascende a 171.000 euros e aí temos o compromiso da aportación por parte da Xunta de Galicia de 63.000 euros, por parte da Diputación Provincial de outros 63.000 euros e os 45.000 euros restantes serían a aportación que corresponderían ao Concello Allariz. Tamén está incluída a mellora de parques infantís, en este caso a mellora xa foi desmontado, a mellora do parque infantil de Tras San Benito e xa están esos elementos tamén recuperados, ainda que se vai a facer a proceder a un cambio de diseño dese espacio e unha reubicación dos que estaban aí ahora que xa están restaurados e tamén a renovación do parque infantil que está detrás do centro de saúde na rúa 25 de xulho. Están incluídos tamén estes orzamentos a adecuación ao fondo do Festival de Sardíns nunha zona de autocaravanas, despois da reunión mantida sana que se consensou esa zona e as instalacións que irían esa zona que a Asociación Galega de Autocaravanistas hai 2 semanas xa, o acondicionamento, a mellora e acondicionamento da ruta do río que vai do Riñal ata o Seixo e que necesita algún acondicionamento en algún dos tramos e tamén incorporaría a señalización de flora, fauna e as direccionales da ruta. Estaría contemplada tamén a segunda fase do Monte do Sardín, no que estaría pendiente agora por decidir cuáles son as instalacións de diseño final do Monte do Sardín e que se faría, que non vai ser posible este ano, outra vez a convocatoria do Consello de Nenas e Nenos e, por tanto, vai a facerse a través dun proceso participativo, pero por votación no propio centro escolar e non a convocatoria aquí e a movilización aquí das diferentes aulas do centro escolar. Por tanto, estaría contemplada tamén esa intervención. O ano pasado procedeuse, tal como estaba tamén contemplado, a redacción do proxecto de intervención para a restauración do espacio do Rexo. Xa temos o proxecto redactado, xa está feito, xa se fixo no verán pasado, a través do convenio que asinamos a Escola de las Artes e, por tanto, agora, con todos os permisos xa por parte da familia e co proxecto redactado, procederíamos este ano o que é o repintado xa, que foi finalmente a opción pola que se optou, tanto por parte da familia como polo Concello e da Escola, a restauración, entonces, o repintado do espacio do Rexo.
Están incluídas tamén a intervención no local social de Melle, que contempla a ampliación na parte de atrás para un pequeno almacén e a renovación da carpintería e tamén as melloras necesarias no interior. Están comprendidas tamén no que ten que ver unha partida de 40.000 euros para a restauración de fornos, fontes, lavadoiros e demais nas parroquias para completar esa mellora de infraestructuras parroquiais. Estamos hoxe traballando, estes días traballando tamén na restauración na rehabilitación do forno da Incastela, que tamén estaba pendiente. E tamén, a mellora de espacios urbanos, fundamentalmente o que teria que ver, como dicía, que a zona que está detrás de San Vito, no entorno do que era o antigo parque infantil do autobús, conocido por parque do autobús, na Alameda de San Vieito, na Alameda do Río e no parque do Portobello. Este cuadro de inversións, esta explicación do orzamento, complétase co cuadro de débeda, que foi a que está aportado tamén na propia documentación, no propio proxecto de orzamentos, e que creo que non por non aportar o proxecto o cuadro merece unha explicación. Este ano, como a corporación tamén, por debates anteriores, coñece, remata o período de amortización do préstamo de Abanca. Por tanto, este ano faremos frente aos 60.000 euros que é o capital pendiente de amortizar do préstamo da banca e quedará liquidado ese préstamo da banca. E como xa temos debatido aquí en máis dunha ocasión, neste ano 2022 é cando se vai a dar a coincidencia de que cancelamos un préstamo, acabamos de amortizar un préstamo e iniciamos a amortización, en este caso, do Santander ICO, que ven desa agrupación que se fixo e que ascende a 2.916.434 euros. Por tanto, en esta anualidade vamos a proceder a unha amortización total de 254.428,96 euros correspondentes a estes dous préstamos e, por tanto, quedará pendente para o exercicio do 2023 2.722.005 euros. No que ten que ver ca débeda a corto plazo, proseguiremos cas cancelacións tal e como estaban facendo habitualmente e, por tanto, a débeda o capital pendiente a corto plazo ao 31 de 12 de 2022 quedará fixado en 200.000 euros. E xa para rematar, destacar tamén a evolución positiva do período medio de pago a proveedores, no que no primeiro trimestre estábamos en 94,01 días, no segundo trimestre en 39,75 días e no terceiro trimestre en 26,07 días. Eso non significa que non estemos preocupados para este cuarto trimestre, no que estamos co anticipo de todas as subvencións, como xa temos comentado alguna vez, para poder facer a justificación desas intervencións que se teñen feito e, por tanto, despois proceder ao cobro das mesmas. Así, con este detalle, como se completan esos 6.277.000 euros os que ascende o proxecto de orzamentos para o ano 2022 e damos paso xa ás intervencións dos grupos por parte do Grupo Popular. Bueno, por a nosa banda, decir que tamén nos vamos a ser prudentes na valoración do presupuesto. Entendemos, de certa maneira, nos congratulamos de que sexa un presupuesto bastante axustado á realidade contable e financiera do Concello, pensamos que así é, e, nese sentido, non temos nada que decir. Si quería concretar unha cousa, certo é referente ao tema dos fondos Next Generation. É certo que todo relativo a estes fondos por parte do Estado todavía está metido dentro dunha nebulosa pouco clarificada e que non sabemos moi ben que parte deses fondos se van a poder gestionar entre os concellos ou non, ou que vai haber para os concellos ou non. Pero sí é certo que, por lo menos, unha previsión de proxectos respecto ao que se poda concurrir sería interesante traballar e creo que xa debería estar feito. Mesmo no mes de outubro houve unha convocatoria na que sabemos que distintos concellos desta provincia se presentaron de forma agrupada que tiña que ver co impulso do comercio local rural.
Para Llariz, acudir a convocatorias de esta índole creo que é unha cousa importantísima e de ter encima da mesa, dado a actividade comercial que precisamente nos temos neste concello, e iso nos daría un empuxe e unha axuda a novos proxectos e a novas intervencións, infraestructuras e demais en temas de comercio digital, en temas de economía circular e demais, que creo que incluso inversións dentro das zonas comerciais que non sería nada desdeñable e non é de desprezar. Penso e voto en falta eso, polo menos unha partida, unha reserva de polo menos de gasto a hora de, se é necesario, e non se poden redactar todos os proxectos dentro do Concello, pois ter unha previsión para ese tema. Logo, vostede estuvo facendo un desglose que máis ou menos incluíamos que por aí iba, vendo a memoria da alcaldía, de distintas actuacións que non mencionou, pero me imagino o tema de acondicionamento do local de Meire e outras cousas, me imagino que van dentro dese plan Llariz 2025. Aquí votamos en falta que ese desglose que vostede fai se vexa máis concreto ou haxa un cuadro dentro desto e que se nos pase aos grupos para poder facer un seguimento desas actuacións un pouco máis real do que falamos hoxe. Quería preguntar, porque era unha das preguntas que tiña tamén do presupuesto, vostede acaba de mencionar esa posibilidade de creación dun área para autocaravanas moi demandada ao Concello dende fai moito tempo. Nos alegramos de que por fin se tome esa iniciativa necesaria, cada vez probablemente máis, porque se xa era unha necesidade antes da pandemia, agora é un medio de viaxar, de ocio, que se está incrementando exponencialmente en todas partes e concellos como noso, desde logo, deben de contar con área axeitada de autocaravanas. Non sei qual vai a ser a previsión de inversión para facer esa área, porque estaba dentro desto que vostede estuvo contando, pero, claro, nos gustaría tamén aí ver unha partida concreta para eso, porque as áreas de autocaravanas necesitan unha serie de infraestructuras que, ainda que sexa no fondo do Festival de Xardíns, que nos parece unha zona moi acaída, e creo que en alguna vez já non tiñamos comentado por parte do noso grupo, está céntrico, está ao lado de todo o casco, pero iso necesita temas de desagües, conduccións eléctricas e demais, todo o que é os servicios de un área de autocaravanas, que, bueno, que sería interesante concretar e incluso concretar se se vai a ter ao longo deste 2022, si ou non, que non quede desdibujado dentro dun totum revolutum dentro de todas estas actuacións que xa lle digo, se seguramente tuvésemos un desglose das mesmas, pois para nós tamén sería moito máis fácil un pouco seguilas e concretalas. Hai unha cousa que vimos botando en falta, seguramente agora non sexa o momento, pero non queremos deixar que se perda no tempo, porque xa antes de estar vostede como alcaldesa, nos momentos finais do anterior alcalde, aquí en este pleno estuvo sobre a mesa a construcción dun auditorio. Todo iso quedou en por distintas razóns no olvido, tampouco foron os momentos adecuados seguramente para seguir unha infraestructura dese tipo adiante, por a situación que logo nos sobreviviu a todos, pero non sabemos en que estado quedou o tema dos terrenos e demais, que era un pouco o que foi o atranco desa primeira parte inicial de falar dun auditorio, desa parte inicial dun proxecto. Non estamos tampouco recriminando nada, nin solicitando especialmente nada, senón un pouco, pois, saber se iso sigue en pé ou non sigue en pé, ou qual é a previsión dentro das súas previsións, como alcaldesa, o grupo de goberno teñen respecto a iso. E, por agora, sí que, bueno, non sei se é o momento, pero penso que no cuadro que se nos pasa aquí, do estado das operacións de préstamo, non sei se é un erro, penso que hai un erro no sumatorio final, porque efectivamente cancelamos o préstamo de Abanca e nos queda a cero, que ese préstamo a 31 de 12 de 2022 vai a quedar a cero,
E o de Santander ICO, o que se agrupou, que eran os plans de rescate, se descontamos do capital que a amortizar o 31 de 12 do 21 deste ano, que son 2.916.434 euros, e descontamos os intereses máis as amortizacións que se van a facer ao largo de 2022 a 31 do 12, deberían quedar, pois, 200.000 euros menos do que pon aquí, porque sigue quedando o mesmo, o cual ou é un erro ou me gustaría que se nos aclarase. Bueno, a mellor é a... Sí, o problema é que a documentación non é a do pleno, é a da comisión. E aí había dos erros. É que veo para o pleno, é? É que veo para o pleno. Porque demos conta na comisión de Facenda de dos erros que había, porque había que estaban vinculados, que se perdeu a vinculación no este e non fixo as sumas e as restas. Vale. Eu entendo que é un erro lógico, pero, bueno, era por corregirlo porque logo... Eran dúas, unha que tiña que ver cos 51.000 euros do plan provincial, que aparecen en inversións no cuadro e que se está vinculado ao estado de gasto, o perder no Excel a vinculación no estado de gastos aparecía como cero. E é evidente que non é un gasto cero, que son 51.000 euros igual que o ingreso. E tiña que ver ca resto tamén deste cuadro, que despois xa se incluiu a vinculación no Excel para que non hubiera ese problema. Si me permite, sí debo decir que efectivamente no primeiro documento inicial que mandamos solamente no cuadro informativo non houve ese arrastre de desconto da amortización que se iba a facer durante o 2022, pero non había ningún error e non o hai e non se cambiou no estado orzamentario, no estado de gastos. No estado de gastos, no capítulo 9, que recolle os pasivos financeiros, está correctamente computado. Sí, ese é un aspecto importante, porque senón non estaría cuadrado, non estaría reflexado o gasto do capítulo 9, e iso si houbera sido un error sustancial. Pero non hai ningún error. No estado de gastos, no capítulo 9, creo que o que debe reflexar a amortización anual está na páxina 20, no grupo 011 de deuda pública, na partida 911. É que trouxe o presuposto por partes, pero bueno, comprobarei... Sí, esas son as amortizacións, o capítulo 9 recolle as dúas amortizacións anual do ICO Santander, que é unha única amortización, máis por 60.000 euros que quedan do préstamo de ahorro. Moi ben, pois xa está, aclarado este tema, podemos aparte, pois nada máis que aportar. Por parte do Grupo Socialista. Boas tardes. Por parte do Grupo Municipal, pois como ven sendo habitual, anunciar que a nosa posición con respecto aos orzamentos será a abstención por 4 motivos fundamentais. O primeiro, que seguimos a ter unha débeda pendente de amortizar a final de ano preto dos 3 millóns de euros, o que supón a metade do orzamento ordinario do Concello. O segundo motivo, ainda que sabemos que a alcaldesa nos vai decir que non é así, é porque entendemos que os orzamentos a nos trazar son continuistas e conservadores, porque as cifras, partidas e programas son prácticamente as mesmas en anos anteriores. O terceiro motivo é porque entendemos que non reservar unha previsión de achegas para os fondos Next Generation xa de entrada pode supor un erro. E o cuarto motivo para a abstención é que porque ese plan 2025 por importe de 422.919 euros entendemos tamén que debería estar moito máis desglosado. Dito isto, plantéxanos unha serie de cuestións que nos gustaría que fosen respostadas. A primeira delas sería que no capítulo 7 do Estado de Ingresos están previstos 754.000 euros de transferencias de capital. A pregunta é, está garantida esta cantidade e por parte de que administración? A segunda, en relación coa previsión mencionada na memória da alcaldía
de mellorar e acondicionar a ruta que bordea o río Arnoia polas dúas marxes, gustaríanos saber se se vai completar unha ruta circular, tal e como no seu día propuxemos o pleno dende este grupo municipal. Anuncian tamén a restauración do ecoespacio do Rexo e gustaríanos saber que cantidade teñen previsto invertir nesta reparación. Estas serían as dudas. Gracias. Bueno, por partes. No que ten que ver, bueno, pues, coas intervencións dos grupos e que ten que ver cos fondos Next Generation, que eu anticipaba ao inicio. Efectivamente, nos, como decía, non incluíamos ingresos dos fondos Next Generation. Eso non significa o feito de que non incluíramos como ingreso, porque por ese criterio de prudencia, como non eran fixos e seguros, non significa que non estemos traballando na redacción de proxectos. De feito, agora mismo estamos traballando a 3 niveles diferentes. Por un lado, estamos preparando os proxectos que serían da Reserva da Biosfera, que despois das dúas reunións mantidas coa Xunta de Galicia, na que se estaba adelantando e avanzando, bueno, pues, os criterios, a fórmula para esa execución, que iba a ser a través de convenio e despois, finalmente, parece que vai a ser a través dunha convocatoria de subvención, pero que xa iría preasignada a cantidade para cada reserva. Estamos traballando na presentación desos proxectos por importe na totalidade da Reserva da Biosfera de 400.000 euros, no que ten que ver co Concello de Allariz, pois sobre uns 150.000 euros, que sería o que nos podemos calcular que podería ser a parte que nos tocara esos 3,5 millóns restantes que había. Por tanto, sí que están preparando esos proxectos. Estamos ao mesmo tempo traballando con GDR, de maneira que os 25 concellos vamos a presentar tamén unha proposta que, se hora de memoria tamén non recordo mal, ascendía a 18 millóns de euros para os 25 concellos que estamos dentro do GDR, e dentro dos plans de sostenibilidade turística, no que nos estaríamos incluídos dentro dos plans de dinamización turística, quero decir, dinamización e sostenibilidade turística en cascos históricos. Aí tamén estamos coa preparación de proxectos para esa presentación desos plans de dinamización turística. Que sucede? Que os plans de dinamización turística que nós xa no seu día, hai como 8 meses, pode ser, que foi a primeira das reunións, que además fora telemática, e xa enviamos por escrito como se pedía o compromiso de participación e interés por parte do Concello para presentarse, quedou en convocársenos para unha segunda reunión para empezar a definir xa cantidades, proxectos, prazos e demais, pero ainda estamos esperando, porque se nos convoca para a segunda reunión, que iba a ser para dentro dun mes e medio, que pensaban 8 meses, e ainda non. Entón, non significa que non se esté preparando proxectos, que non se esté avanzando, pero tamén é verdade, a nosa idea sería que antes de definir os proxectos que finalmente se poden incluir, facer unha xunta de portavoces para facelo, pero o problema é que aí non se deron esas reunións nas que nos vamos a ter claramente cuáles van a ser esos criterios, cuál vai ser a forma de poder optar a eles e finalmente entonces ver se algúns dos proxectos que os podemos estar traballando encaixan ou non encaixan. Esa é a circunstancia na que estamos agora mesmo, que o problema é que estás traballando na indefinición máis absoluta e traballando en proxectos que posiblemente despois poden non encaixar, pero que tamén nos asusta o feito de que despois podan sair convocatorias e que o prazo este asustado e non ter en carteira preparados esos proxectos. Pero, bueno, esa é a circunstancia que estamos traballando ahora, que non é a que sale, e a que nos gustaría, pero que, por desgracia, non está na nosa mano. No que ten que ver con coa área de autocaravanas, que se mencionaba tamén por parte do Partido Popular, o prazo de execución previsto é co Festival Internacional de Sardins. Nos, no momento en que estemos cas obras do Festival de Sardins, que veñen empezando sempre a partir da segunda quincena de xaneiro, como vamos a estar ca brigada ali, ca maquinaria ali, é a nosa idea que ao mesmo tempo se execute esa área de autocaravanas. Coa reunión que mantuvemos fai 2 semanas coa Asociación Galega de Autocaravanistas que comentaba antes, ao final quedamos xa no modelo que sería de área de autocaravanas. A idea que nos tiñamos axustase moito ás peticións que eles teñen, e que sería manter unha pavimentación similar a que fixemos agora, igual a que fixemos agora no Parque de San Isidro, que un formigón con sábrego, e que, por lo tanto, que nos permite que sea un firme, duro e resistente, e ao mesmo tempo manter en ese entorno
esa apariencia de sábio e non de planchadas de formigón, non? Entón, esa é a intervención e, efectivamente, aí nos permite, ademais, que o gasto sexa moi axustado, a cantidade que estimamos con eles, pois tamén non se desglosou, pois ben estar en torno dos 5.000 euros, non máis de 5.000, 5.500 euros, porque temos a luz xa, a conexión ao lado, temos o saneamento para conectar ao lado, están os baños do Festival de Sardís ali ao lado, porque ten unha conexión tamén moi pequena, o mesmo nos pasa a Caue, por tanto, as conexións son de moi poucos metros para ampliar esa red vital que nos permite esas cometidas a facer ali, e a exploración pois, tamén é verdad que nos sale neste sistema de pavimentación que fixemos agora, pois é un sistema tamén económico que unha vez que nos tenemos ali a nosa brigada e a maquinaria, pois tamén consideramos que con esa cuantía posiblemente sexa xa suficiente para rodar. Eles mesmos coincidían, incluso en algún lugar onde se executou esas áreas de autocaravanas e que non dispuñan ou de brigada ou da maquinaria ou isto tal, que as cuantías tamén estaban por redor dese importe. Por tanto, ese prazo de execución que estaría previsto en esas datas. Eso implicaría tamén que ahora mesmo hai unha parte que é aparcamento, hai unha parte que está entre o aparcamento e o inicio desa zona verde, por tanto, teríamos que ampliar hasta a zona verde toda, hasta o campo do Ferradal, ampliar un pouco esa zona para que nos permita ter a superficie suficiente para facer. No que ten que ver co plan 2025, nós o que podemos comprometernos é a ir dando conta desto, porque é verdad que en algúns casos é un sumatorio de tantas partidas, en algúns casos tan pequenas, que dicir que algunhas veces o arranxo dunha fonte, por exemplo, nos temos destinado 40.000 euros, por exemplo, para eso nas parroquias, non? Fontes, lavadoiros, etc. Claro, desglosadas todas, unha por unha, acaba sendo un sumatorio en moitos casos, pero, bueno, sí que é verdad que sí que podemos, pois, o mellor trimestralmente, ir dando conta desas previsións, desa planificación de traballos para o trimestre, para que se coñeza onde van destinados esos fondos. No que ten que ver, que se os orzamentos son ou non continuistas, eu non o vou a negar, son os orzamentos continuistas, pero estamos moi orgullosos de que sean continuistas. Eu creo que hai a diferencia é que eu creo que nós puxemos en marcha un proxecto hai anos xa que eu creo que ten uns resultados que son obvios. Allariz creceu en actividade económica, allariz creceu en población, allariz ten uns estándares no que ten que ver con equipamentos, servicios e calidade de vida, eu creo que importantes, e, por tanto, nós queremos que sea a fórmula aceitada. É dicir, por tanto, non é por non contradicirnos a nós mesmos, sino porque creemos que, mentras esta fórmula siga dando resultados, este é o camiño, seguir incrementando esa calidade de vida, facer un esforzo importante no mantemento destes servicios, e é verdad que iso detrae boa parte dos fondos municipales, porque chegamos a un nivel de equipamentos e de servicios realmente alto. Nos podemos facer con cualquier concello que nos supere en un número importante, un número de habitantes, unha comparativa dos equipamentos e dos servicios cos que contamos nós e cos que contan concellos de máis de 20.000 habitantes, e estamos a par. Por lo tanto, é verdad que aí trae unha parte moi importante desos fondos municipales, pero sí que creemos firmemente en que sea unha das claves polas que Allariz ten crecido en población, non? E como ese crecemento de población ten que ir necesariamente acompañado tamén de actividade económica, de postos de traballo, de oportunidades, tamén creemos que non podemos renunciar a seguir destinando fondos municipales a incidir en esa dinamización económica, non? Nos decimos moitas veces, cando nos preguntan por todos estes eventos, que non hai que nos aburramos na casa, que nos encanta estar na casa. Pero que é verdad que Allariz, así, bueno, en modo de anécdota, pero é verdad que Allariz necesita continuamente que aquilo que en algúns lugares é solamente pois é unha actividade económica ligada á temporada alta, que en Allariz se estenda durante todo o ano, e que iso nos obliga a esa actividade tan intensa durante o ano. Por tanto, creemos que é unha fórmula que dá bons resultados e que, por tanto, son continuistas, porque creemos que hai que seguir apostando por esta fórmula mentras siga dando estos frutos. No que ten que ver co auditorio, non é que o teñamos olvidado, pero si apartado. O sea, esa é a realidade, e a realidade por dúas cuestións. A primeira delas porque nos parece que, ainda que podamos facer un esforzo importante na busca dunha financiación que é moi importante, o sea, cuantiosa, para a construcción dese auditorio, preocúpanos moito o capítulo 2 e o capítulo 1,
no que tería que ver con incremento, tanto de gastos en ese capítulo 2 como no capítulo 1, e, por tanto, a construción de un auditorio e a construción tamén, bueno, pues de un pabillón multiusos que está previsto tamén e que sería desexable e que nos estaríamos realmente encantados de que pudera efectivizarse e executarse, pero tamén fixemos os cálculos do que pode supor tamén en capítulo 1 e en capítulo 2 ese mantemento e nos parece que é un proxecto que ahora mesmo debemos manter, non olvidado, pero sí aparcado, non? Os cálculos máis optimistas pois cifran no 20% da inversión, o que despois suporía o gastos de mantemento e, por tanto, bueno, pois un incremento desa cuantía e desa magnitud é un incremento moi importante mentre non este asegurada unha nova financiación para os concellos que en algún momento terá que producirse porque senón, bueno, pues vai a ser dificilmente asumible por parte do Concello se non renunciamos a algunos equipamentos e dos servicios que xa temos en marcha e os que nós non creemos que non debemos renunciar. E a segunda razón é porque estamos traballando en unha alternativa a esa opción que eu espero que dé frutos e que tería unha ubicación tamén magnífica e con un coste bastante inferior no que tería o mantemento e que, bueno, que estamos ahora mesmo en negociacións e, por tanto, bueno, pues tamén quero ser prudente con eso e que daremos conta, pero que creemos que, bueno, que pode ser algo máis aquilatado e que pode, bueno, pues ir cubrindo as necesidades que temos en esa área. E despois, co que tiña que ver co capítulo 7 e co estado de ingresos, sí que aparece no estado de ingresos unha relación moi detallada de cada un desos ingresos que están previstos, dos ingresos que están previstos e que, bueno, pues asustan as cantidades o que teñen que ver coa Xunta de Galicia a 96.000 euros por parte da Xunta de Galicia para o Parque Empresarial de Chorente. Esta é a subvención que xa recibimos este ano, que vimos recibindo pues, prácticamente todos os anos. E tamén é verdade que, ao igual que en outros exercicios que hemos comentado, alguna destas partidas, si por a circunstancia que fora non se percibira o ingreso, tampouco se executaría o gasto, por tanto, seguiríamos mantendo ese criterio de prudencia e ese equilibrio, non? No que ten que ver co programa marco de camiños rurais, pois son 37.000 euros, que é o que nos corresponde a cada concello do plan marco de camiños, non? E que é unha cantidade que xa a través da GADER está estipulada así, que fai 2 anos eran 33, o ano pasado eran 37.000, por desgracia ainda non recuperamos as cantidades pre-pandemia, non? No programa de patrimonio cultural, que son as excavacións de Armea, están previstos 30.000 euros, 30.000 euros é o compromiso que temos, o convenio coa Dirección Xeral de Patrimonio. No programa RE, igualmente, que se publica tamén cada ano e que ten unha parte que ten que ver cas inversións e outra parte con gasto corriente. No que ten que ver con infraestructuras tamén están previstos 50.000 euros, que tamén é a cantidade actual. En mellora de infraestructuras turísticas tamén recibimos cada ano 25.000 euros. Na Casa do Concello xa din contantes do que estaba previsto aí, esos 30.000 euros teñen que ver con esa parte do proxecto que non era financiable en esta anualidade, que tiña que ver coa eliminación do Garbadón e que iría en esta anualidade. Despois están incluídos aquí estos 30, o que ten que ver cos proxectos da Reserva da Biosfera, como xa din tamén contantes, os que xa din no cuadro de inversións, vou pasando a renovación do céspede artificial, que xa din contantes, e o plan especial do casco histórico, que tamén acaba de completar este capítulo 7 por parte da Xunta de Galicia, que é o que está firmado e asinado no convenio. Por parte das entidades locais, neste caso da Diputación Provincial, os 51.000 euros que nos corresponde a cada concello, son están comprometidos. Da Diputación Provincial, nas últimas conversacións co presidente da Diputación Provincial, tamén fixemos o recordatorio e creemos que efectivamente este ano por fin vai a executarse esos 30.000 euros que xa se acordaron hai uns anos para o Festival Internacional de Sardins e os 10.000 euros para as excavacións de Santa María. Cando tuvemos a reunión para a ampliación para a accesibilidade do Concello, que deu lugar a esa subvención nominativa de 50.000 euros por parte da Diputación Provincial, avanzamos xa isto tamén, e en principio, bueno, había un compromiso da Diputación de facelo así e contribuir tamén a esas excavacións de Armea, con a cantidade que realmente tampouco é alta, que son 10.000 euros. E no que ten que ver a renovación do céspede artificial, xa din contantes, que ademais está por escrito e comunicado por escrito por parte da Diputación Provincial ese compromiso de 63.000 euros e que hasta onde eu coñezo tamén está incluído xa nos orzamentos como subvención nominativa para
para esa execución e, por tanto, todo o que está incluído no capítulo 7 pois está comprometido. Iso non significa, bueno, pues que alguna delas poderá fallar ou non, pero, bueno, en realidad son compromisos que hasta agora sí que se están executando ordinariamente. E eu non tiña aquí apuntadas máis cuestións, non sei se hai un segundo turno. Non, simplemente que se me había quedado nas notas era preguntar por o acondicionamento da Casa da Radio. Non sei se se fixo durante o 2021 as obras que en principio se prevían ou arranxos que se prevían facer, desconozco porque non accedín ao edificio, pero vexo que xa non hai, me dicen que non se fixa nada, vexo que xa non hai nada no presupuesto contemplado para iso. Bueno, aí non contemplamos nada no orzamento deste ano, ainda que teríamos disponibilidade en ese 2025. Se finalmente salira, aí presentamos un proxecto á Xunta de Galicia para facer un acondicionamento para a colaboración para o acondicionamento dese edificio, un proxecto que foi entregado xa e estamos a espera tamén dunha contestación para ver se finalmente hai unha aportación. As últimas intervencións que se fixeron ali foi o pintado das instalacións, a renovación dunha parte da instalación eléctrica que había ali, e aí sí que é verdad que dentro do mantemento ordinario de edificios municipais sí que hai unha partida, por neste caso de 10.000 euros, sí que é máis residual, pero a parte máis importante que ten que ver ca carpintería exterior, a que ten que ver ca cuberta, e esas partes sí que se presentaron en un proxecto a Xunta de Galicia nunha reunión que se tuvo co delegado provincial. Alguna aportación máis por parte do grupo? Sometemos entonces a votación o proxecto de orzamento para o exercicio 2022. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e a abstención do Grupo Popular e do Grupo Socialista. Bueno, non hai presentados rogos e preguntas por escrito, non sei se hai alguna que se quera formular de forma verbal. Sí, teño varias que querías falar. Empezamos por preguntas ou por rogos? Hai preguntas e rogos? Sí, vale. Vamos Vamos a ver, temos coñecemento, me imagino que dos grupos, de queixas dos veciños da zona comercial, veciños e comerciais da zona da Praza de Abaixo, por o tema de haber posto aí ese impedimento de aparcamento na praza, ainda que solamente se pudiera regular para carga e descarga, porque realmente les está afectando moitísimo a todos os negocios desa zona. Certo é que podemos pensar que do outro lado da ponte, pois, por onde o museo, a zona onde o museo do Pollo ou do Festival de Xardín, hai moito aparcamento, pero sí é certo que para facer compras e facer un momento de parar de coller unha compra ou algo así, sería interesante poder ter acceso a esa plaza para as paradas de carga e descarga. Non sei se teño conhecemento de que dende o Concello se recibiu un escrito solicitando eso e queríamos un pouco saber como está ese tema e que o que se teñe a que agora se chega ou propostas se teñen chegado cos veciños. Despois, isto sí que outra pregunta, bueno, todos estamos vendo o incremento de casos de COVID en todas partes, o sea, non son Nayarit, non vai por aí a cousa, pero moitos pais se puxeron en contacto con nós para comentarnos que dende o colexo se había suspendido todas as actividades extraescolares e les parece chocante ou inoportuno que o Concello a siga mantendo, porque se os rapaces non se xuntan en actividades extraescolares do colexo, pero van a piscina e se xuntan ali, pois estamos nun problema. Eu simplemente traslado a pregunta porque, lógicamente, xa non... Neste momento non teño fillos en edade escolar e tampouco sei exactamente como está o tema das actividades, ni se alguna medida se está tomando, porque definitivamente a pregunta é se dentro do Concello se está tomando alguna medida para intentar paliar e soster esta vaga que nos está asolarando neste momento. E despois, sí que quería tamén saber, o Concello recibiu unha comunicación da Xunta de Galicia
na que se comunicaba que se había aprobado un plan de infraestructuras sanitarias de atención primaria e dentro dese plan o Centro de Saúde da Llariz atopábase en fase 2 de prioridade. Ainda que estas fases non definen a prioridade existencial, o sea, ainda que definen a prioridade existencial non teñen por que corresponderse coa execución cronológica das actuacións que se leven dentro dos concellos. O que si se desprendía desa carta é que para a aprobación dese plan se necesita a previsión por parte das administracións locais, as que se dirixiron nesta primeira instancia e debe ser unha delas, para a posta a disposición de parcelas axeitadas para o inicio dos trámites urbanísticos ao contar cunha superficie, para poder contar cunha superficie estimada do futuro edificio. Non sei se dentro do Concello se está traballando na consecución desas parcelas, en que situación está eso e cual é a disponibilidade do Concello neste momento. E por a miña parte nada máis, ou tamén... Bueno, por partes entonces, vamos a ver, no que ten que ver ca Praza de Abastos, efectivamente, a nos dirixirose comerciantes desa zona en un sentido e no contrario, nos dous, non? Para presentaron efectivamente tamén un escrito no que solicitaban que hubiera un aparcamento de 30 minutos na Plaza de Abastos. E nos claramente somos contrarios a eso, claramente, sin ambigüedades. Claramente somos contrarios porque nos apostamos claramente por a regionalización do casco histórico e porque creemos tamén que esa parada de 5 minutos que se realiza xa se realiza habitualmente e non hai ninguén que este sancionado por isto. É unha práctica habitual que se está facendo tanto esa parada dos 5 minutos como as cargas e descargas sin ningún problema, permítense e se permitiron durante todo este tempo. Por lo tanto, o problema non está en esa parada de 30 minutos, sino en acabar convertindo a Praza de Abastos en un apartamento. Ahora mesmo xa temos dificultades para eso, porque os 5 minutos algunhas veces son un día inteiro, ou son unha noite e un día inteiro non nos permite, porque non nos pasou en algún día, casi non poder abrir no mercado da reserva o sábado por a mañá, por non localizar os propietarios dos vehículos, turistas, que ao ver andando outros coches aparcados ali, tamén se quedaban instalados. Todo iso foi o que nos levou a por esa valla, que forzara un pouco máis de que efectivamente esas paradas que hai de 5 minutos para comprar uns pasteles, unha barra de pan ou unha cosa así rápida, que se acabarán sendo os 5 ou os 10 minutos e non o día inteiro, non? E que nos presentaba, as dificultades que estou comentando de non poder abrir casi incluso o mercado o sábado pola mañá. Por lo tanto, esa petición de paradas aí estarse efectuando, e podes ver que está facendo todo o mundo, e non hai unha sola denuncia posta a ninguén por facer esas paradas aí. Outra cuestión está esa petición dos apartamentos de 30 minutos, porque todos sabemos que os 30 minutos para empezar son moi dificilmente controlables, e despois que en realidad os 30 minutos acabarían convertíndose en non se sabe ni cuánto tempo. E despois, por unha cuestión que a nos parece moito máis importante, e é que se adecuamos un apartamento dentro do casco histórico para estes comerciantes de aquí, teríamos que adecuar Santo Estevo para os comerciantes do outro lado ou a plaza para os comerciantes do centro, non? Por lo tanto, teríamos que olvidarnos dun casco histórico peatonalizado e volveríamos a un casco histórico con un tráfico rodado de fai 25 anos, non? Nos creemos claramente que debemos apostar por a peatonalización. E despois, tamén é verdade que nos fixemos cómputo dos posibles apartamentos que podería haber ali. E en realidad estamos falando de 5 vehículos. Son as que deixamos fora a entrada do mercado da reserva, estamos falando de 5 vehículos, por tanto, nós non somos capaces de creer que efectivamente o futuro desos negocios ou viabilidade deses negocios dependa dos 5 apartamentos que pode haber na Praza de Abastos, porque senón o problema sería bastante maior que o apartamento desos 5 vehículos que podría haber aquí, non? E nos creemos, que se hai algo que beneficia a actividade comercial e a posibilidade de pasear, de ter un casco penalizado, que se pode haber unha personalización importante e, por lo tanto, un tráfico de persoas por diante dos negocios e dos establecementos, non? E aí, por ese motivo, nos vamos a ter a reunión con eles, nos solicitaron por escrito unha reunión e vamos a ter a reunión para reiterar tamén, para falar e discutirlo con eles, pero que xa individualmente a moitos deles lle temos expresado diferentes membros deste grupo de goberno. De aí tamén non hai unanimidade tampouco nos comerciantes, porque hai comerciantes tamén que se dirixiron a nós para dicirnos que non están de acordo co tema, ainda que ninguén estamos discutindo o tema da parada esa dos 5 minutos ni das cargas e descargas.
E esa é a situación na que estamos agora mesmo, que temos que ter, bueno, pues esa reunión que ora pediu e teremos a reunión conxunta con eles. No que ten que ver co incremento dos casos, pois é verdad que non estamos preocupados por ese incremento que se deu de casos, sobre todo porque, bueno, en un período moi corto, falamos ainda onte outra vez, tanto ca xefa territorial, con Laura, como con Félix Rubial, co xerente da área sanitaria, por este asunto, e a información que se nos transmite tanto do centro de saúde como por parte do resto de autoridades sanitarias é que estamos falando dunhos contagios que se están dando fundamentalmente no ámbito familiar, eso que fai tamén, que acabe tendo ese nivel de incidencia tamén, porque ao final estamos falando de moitos casos de menores de 12 anos que non están vacinados e que despois é verdad que están contaxiando a membros da mesma familia, pero parece que é unha cepa efectivamente moi contagiosa e aínda que eles son en moitos casos asintomáticos e a moitas das persoas da familia que están contaxiando están xa vacinadas tamén e, por tanto, a sintomatoloxía é leve, o que sí que é preocupante que sexa unha cepa tan contagiosa, porque aínda que non revista a gravedade, ou nos casos que temos polo menos aquí, había unha persona ingresada, pero si non estaba grave, pero si estaba hospitalizada, sigue sendo un número de casos elevados. Aí solicitouse por parte do centro escolar, por parte da AMPA, e co apoio tamén do Concello de Allariz, solicitouse a Sanidade un cribado de todo o centro escolar para detectar esos nenos asintomáticos que son os que agora poden ser máis contagiadores, claro, ao resto da poboación. Tanto por parte da xerencia como por parte da xefatura da área sanitaria, o que se nos comunicou era que a capacidade que ten ahora mesmo a Xunta para facer cribados de 1000 persoas día e que, por tanto, que non é posible que, de feito, os cribados que se solicitaban tal e como estaban solicitados. Sobre o papel e na teoría, nós hasta podíamos estar máis ou menos de acordo no plantexamento que se nos fixo, que era o de facer o cribado nas aulas que teñen maior número de contagios e proceder inmediatamente en función dos resultados a ir vendo o resto das aulas que se iban cribando e, por tanto, ir facer un cribado non no mismo día a todo o centro, sino escalonado en función dos resultados que se van dando. A nós, sobre o papel, hasta podíamos estar máis ou menos de acordo con eso. O que se está dando na realidade é que a teoría vale, pero que na realidade o que se están dando é que as rapaces que están superando os 14 días do confinamento sin que se lle faga PCR, sin que se sean chamados para facer a prova. Claro, que en esas circunstancias, cando hai, e aquí, a Bernardo que leva sufrido uns cuantos confinamentos cos fillos, tamén lle volveu a tocar, e tamén Morai nos superou os 14 días de confinamento sin que a chamaran para facer a prova, e así, outras persoas, a mí podemos contaxar tamén a Olga Quintana, desta corporación, que foi contaxada polo fillo, e tamén no centro escolar, e que, por desgracia, o que está sucedendo é que non é que nos estén realizando de forma escalonaria e progresiva, sino que incluso pasan os 14 días e ni siquiera foron chamados para facer esas provas. Parece que onde falamos con eles, se comunicábase tamén que iban a intentar en todas aquelas clases onde había algún positivo facer as PCRs, facer as provas, pero a situación, a realidade é que non hai capacidade ahora mismo para facela, porque o personal é o mismo para vacinar, para facer as PCRs e demais, e, por tanto, hai ir para toda a provincia o día e non hai capacidade para máis. Porque aí está o problema fundamental para non dar portado isto así de forma... No que ten que ver cas actividades, nós, efectivamente, a pesar do relaxamento das restriccións e dos protocolos, no que tiña que ver con moitas das actividades, nos mantuvemos todos os protocolos que tiñamos, independentemente de que houbera esa relaxación, e así seguimos a día de hoxe. Non cancelamos as actividades do Concello precisamente por ese motivo, porque nos mantemos os protocolos de pre-ola actual, e, por tanto, dunha situación de maior restricción. Ao mesmo tempo, é verdad que hai máis actividades para o propio Concello, por lo tanto, é verdad que independentemente das aulas, que agora volveron a facer separación no patio, pero que hasta a semana pasada non existía esa separación no patio, que estaban todos mezclados, é verdad que os rapaces do grupo escolar
pois no entorno familiar teñen múltiples contactos, desde o parque infantil, efectivamente, a academia de inglés, ou a academia de baile, ou a piscina, ou o fútbol, ou o baloncesto, ou moitas cosas. Por tanto, bueno, a nos parece que agora, bueno, aí ten que estar na decisión de cada nai e de cada pai, pues, decidir a que actividades ou non, ou que tipo de precaucións toma cos seus fillos. Por parte do Concello, non sei se podemos garantizar e o cumprimento estricto de protocolos, como decía, anteriores incluso á época actual na que estamos. E no que ten que ver coa comunicación da Xunta para a cesión dunha parcela para o centro de saúde, efectivamente, nós recibimos unha comunicación en que se nos piden 1.400 metros cuadrados e que, por tanto, que iniciemos as xestións para eso. Nos puxémonos en contacto para eso tamén co centro de saúde, para ver o tema, e aí, bueno, pues, o miraremos un día así con máis detalle, porque é verdad que nós non somos partidarios da construcción dun novo centro fora do centro urbano. O sea, é verdad que na maioría dos sitios, cando se está unha circunstancia como esta, pues as parcelas que poden estar disponibles, lóxicamente non son no centro. As parcelas as tes nun perímetro e non en pleno centro. E nos parece que a ubicación que ten ahora mismo o centro de saúde é privilexiada, que permite, bueno, pues, o desplazamento aí, despois poder acudir á farmacia ou a facer outras xestións, o Concello e demais, sin ter que poder, bueno, pues, novos, maiores movimentos de vehículos, por tanto, nós estamos traballando en unha solución, se é posible, que vaya por o mantemento da propia instalación, e para eso estamos mirando esa posibilidade, pero antes de ver as posibles opcións, porque tamén estamos mirando parcelas no perímetro, alguna delas miramos xa tamén, bueno, pues, temos esas conversacións co centro de saúde, na oficina de urbanismo, como decía, están traballando e o que vamos a facer é a solicitud dunha reunión co responsable de equipamentos para ver, bueno, pues, as diferentes propostas que vamos a facer e a ver cuál podría ser finalmente a mellor solución para facer esa construcción, ¿no? Pero, bueno, a nosa idea sería pues, intentar apostar por manter unha posición aí, bueno, pues, céntrica, tal e como temos agora mesmo. Pero, bueno, das diferentes propostas que hacen, nos daremos conta tamén, finalmente, do resultado das conversacións tamén. Alguna cuestión máis? En relación con dos preguntas que formulamos oralmente en último pleno, queremos preguntar á señora Candesa se xa nos pode informar cando asinou o Concello de Allariz o último convenio co Ministerio de Fomento e coa Xunta de Galicia sobre a rehabilitación do casco histórico de Allariz para que se enviables as axudas existentes para as de rehabilitación. E a mesma pregunta para a área de rehabilitación de Santa María de Aguas Santas. Pois o revisamos o día seguinte, eu xa non recordo, pero foi o ano pasado. O revisamos despois, bueno, o miramos e tal, e o mandamos, pero eu creo que foi o ano pasado cando mandamos a renovación, que nos solicitaron a renovación. Hai adendas animales. Non é unha asignatura de novo convenio, sino que hai que renovar cada ano para que sea efectiva. Claro, e entón sí que fixemos a renovación, porque ademais un informe do aparellador, que foi a través dele, que dirixírose directamente a él para facer a renovación, o Tino dirixíose a nós, e nós, bueno, mandamos a comunicación para facer a renovación. E o revisamos, o que pasa que ahora xa non recordo a data, porque sí que fixemos a renovación. Pero, bueno, o que podemos facer, nos vai esperar o próximo pleno, volver a revisar e mandar a data xa, para non esperar o pleno, non? Bueno, o que si, rogo que se recolla, que nos congratulamos de que se mellorara a iluminación da beira-rúa da fachada do Mosteiro de Santa Clara, na Campo da Barreira, na proposta do noso grupo, do Partido Popular de Allariz. En todo caso, lembramos de que está pendente de levar a cabo a pavimentación desa beira-rúa con fin de suprimir digamos, o obstáculo a barreira arquitectónica que existe aí. O pleno pasado, a señora Alcalde informou de que as ordenanzas xa estaban listas para a súa publicación, entón era saber en que apartado da señora Alcalde. Non, a pregunta é onde están... Están apartados de normativa, ordenanzas municipales, aí incluíronse 3 subapartados. Un de aproveitamento do dominio público, que son aquelas ordenanzas que fan referencia ao aproveitamento do dominio público, outras por razón de servicios, de prestación de servicios, por exemplo, a auga, os sumidoiros e o alcantarillado.
ordenadas por razón da materia ás que afectan. Hai unha tamén moi antigua que está no apartado especial, que as contribucións especiales. As contribucións especiales, para que nos hagamos unha idea, é unha ordenanza, e por eso foi a lentitude e o traballo, é unha ordenanza do ano, creo que en 1990 ou 91. Está publicada, todas elas están publicadas, aí se indica ao final do texto. O que se incluiu foi un PDF, unha transcripción da ordenanza, un texto refundido, actualizado, e ao final do texto figura o boletín oficial da provincia no que están publicadas. Digo eso porque o principio de legalidade cúmplese no momento en que se publican as ordenanzas no boletín oficial da provincia, tal como ordena a lei. Están todas publicadas. A dificultade que entraña cumplir a veces co principio que se exixe de transparencia, que é un principio diferente, é un principio que non ten que ver coa legalidade, senón que é un traballo a maiores que se encarga as administracións públicas para que expresen a súa actividade que fan e entre elas a normativa aplicable ás ordenanzas. Pero é un traballo moi exhaustivo e bastante lento, porque tes que ir repasando todas as ordenanzas. Neste caso, a máis antigua é do ano 1990, despois do 91, do 92 e seguintes, e de maneira que ainda falta alguna, pero vai-se incorporar nos próximos días. Esa era a dificultade, de ir recuperando os boletíns oficiales da provincia, que nin siquiera están disponibles, tampouco na página web da Diputación, que houve que recurrir aos arquivos municipales, e polo aí para si alguén necesita ou quere comprobar o boletín no que figura, no que consta publicada, aí está posto o boletín no que están publicadas. De momento hai 9 textos publicados, de maneira que no apartado ese de ordenanzas municipales xa ten o enlace directo, ali aparece o número da ordenanza e a denominación da ordenanza, e o acceso é moi sencillo, se accede directamente ao texto que figura aquí publicado. O que articulámonos de que se recollen finalmente as ordenanzas, que ademais pensamos que é unha aplicación práctica precisamente do principio de transparencia do Concello, e non se queren palabras bonitas a palabra transparencia, necesaria por moitos motivos, pero que é práctico e ademais efectivo de cara a unha transparencia da normativa aplicable no referente e às ordenanzas. obriga tamén a sistematización dos propios textos, que a veces están un pouco requeridos por modificacións, entonces establecer o texto refundido. Na última sesión, se me permite a cabeza, na última sesión aprobouse, ou quizá na penúltima, na última, unha modificación dos cuadros de tarifas das ordenanzas de auga e de saneamento. Se observan, xa aparece tamén nos anexos, no anexo 1 e no anexo 2, os textos refundidos da propia ordenanza. Anualmente, o que se fai é modificar os artículos que resultan afectados, concretamente o artigo 6 na ordenanza de augas e o artigo 7 na ordenanza do saneamento. O que fixen foi refundir o texto completo da ordenanza, incluílo na acta, e agora, este ano, aí esa está publicada, non a de agora mesmo a que está vixente, no 2021, e o 1 de xaneiro do 2022 incluiremos o novo texto que agora resultou aprobado, que está agora mesmo en fase de exposición, remata a exposición o día 14 ou 15 de decembro, e a continuación se procede á publicación definitiva. De maneira que se incluirá o novo texto e añadirase o boletín oficial da provincia deste ano, donde aparezca publicado o texto e se refundido. En todo caso, unha vez feito o primeiro esforzo, despois hai que facer unha renovación anual para xa máis. E un último comentario ou pregunta é
Falouse antes de unha inversión en área de autocaravanas, se pensa acompañar da ordenanza correspondente tamén. Sí. Bueno, sabes, Por parte do Partido Socialista, Unha pregunta, se consigo. En relación coa convocatoria de axudas económicas destinadas ás entidades locais para a realización de actuacións de recuperación da memoria democrática 2021-2022, interesa saber se foron solicitadas polo Concello de Allariz en caso afirmativo as actuacións previstas o importe das mesmas. non, e me dou conta da convocatoria desta nosa elección. Normalmente, revisamos os boletín que a publicou. Ese do Estado. Está. Do Estado, digo. Sí, do Estado, sí. Do Estado. Mira, para 20 días, o Estado. Pois non Pero, de todas formas, entendible. Non, estamos, sí. Porque sí que sería, digamos, moi interesante revisar un pouco que se podría, porque, bueno, creemos que sí que hai actuacións en relación a memoria democrática que se podrían llevar a cabo. Alguna cuestión máis? Non. Non? Bueno, pois se non hai máis asuntos que tratar, entonces damos por concluída a sesión extraordinaria del 24 de novembro de 2021, sendo as 21 horas 34 minutos.